As augas do río Miño ao seu paso por Lugo foron o mellor escenario para a primeira travesía do Caneiro. Nadadores de todas as idades e procedentes de toda Galicia competiron nesta primeira edición da travesía organizada polo Club Fluvial. Mayoritariamente de Lugo das probas cortas, pero a mí sorprendeume que a travesía de 2500 son casi todos nadadores de equipos de fora. Hai nos de Cedeira, hai nos de Coruña, nos de Ferrol, de Monforte, todo casi todo xente de fora. O bo tempo e a fermosura do contorno axudaron o éxito da travesía, que nesta primeira edición contou con 115 inscritos, unha cifra que dá idea da boa acollida que tivo esta iniciativa. É unha forma de fomentar o mismo entre os rapaces máis novos, porque é a primeira edición. O Club Fluvial é un club referente a nivel galego e penso que era unha necesidade que estaba aí e creo que o van cubrir este ano. A travesía incluíu tres probas, unha popular de 400 metros. Non era competitiva, o importante era participar, non o tempo de chegada. Non lo sei moi ben, un pouco larga para mí. Non, este ano empecé neste club, non sei, mi hermano tamén nada. De seguido disputouse a travesía curta, cun percorrido de 800 metros. A mí me gustaría, pues como toda buena nadadora, llegar a las Olimpiadas y bueno, y ganar alguna medalla, pero eso es, se necesita con mucho trabajo. Yo entreno 7 días, 2 días de ellos entreno por la mañana y por la tarde y cada sesión dura 2 horas y algo. Era unha ganadora anunciada. Ana Cernadas ten a terceira mellor marca nos campeonatos de España, é campeona de Galicia, co cual é un orgullo para o Club Fluvial que ela sexa a ganadora. A primeira travesía do Caneiro rematou coa proba de 1500 metros, na que participaron os nadadores máis experimentados que eloxian o atractivo de nadar en augas abertas. As augas abertas pois teñen a cualidade, non, de, digamos, de nadar nunhas circunstancias pouco controladas, é un poquinho tamén o aliciente que ten, non, a temperatura, os penedos que o mellor te podes encontrar, as rocas. Seguindo a proba, persoas entusiastas como a nai do nadador Mauro Rodríguez Baliña. Bueno, es nadador, si es campeón de España de la FEDI. Es discapacitado psíquico y es campeón de España un montón de veces, fue campeón de España y récord en 2 especialidades. Para o ano que ven, xa se anunciou que a travesía será na segunda fin de semana de setembro, cando xa teñan empezado a tempada os nadadores do Club Fluvial.